Sons como este poderánse escoitar un ano máis na localidade de Piornedo ao longo de toda a xornada deste sábado. Será grazas a 12ª edición da Festa da Pandeira na que haberá obradoiros, xantar ou unha charla coloquio. Empezan as actuacións en sí, as, as cinco, que é cando pues, se fai aí a presentación no escenario, eh, cando acaban, cando acaban as, as mulleres maiores, pois hai actuacións improvisadas, e despois, a partir das eh, das 10 ou das dez e media, once, hai unha pola vila, que é unha festiña nocturna na que todo o mundo pode participar. Sobre un escenario excepcional como é a Serra dos Ancares, terá lugar a festa da Pandeira, unha das citas máis consolidadas da zona. E algo que é importante para a zona, e penso que se seguir reutilizando a zona con estas tradiciones que non se perdan e é máis, me parece máis importante seguir nos ancares pois, co, co de León e co de Asturias, porque pois estamos limítrofes. Esta iniciativa é posible grazas á colaboración da Deputación que segue a apostar polas tradicións musicais da terra galega. Queremos facelo, porque queremos, a través do plan estratégico de turismo, poñer en valor e facer reclosionar todas estas manifestacións tan propias e tan íntimas nosas para que poidan disfrutarlos os demais e sirva tamén de un revulsivo social, de un revulsivo económico e cultural a nosa provincia. É unha oportunidade para poñer en valor un dos instrumentos máis arraigados na nosa historia, a pandeira.